O 1 de marzo sairán á venda os bonos Negocios 10 da AVE. Trátase dunha edición limitada de 200 caixas que conteñen 10 bonos de 5 euros cada un. Aínda que o valor comercial é de 50, aos clientes tan só lles custará 40 euros, co que disporán de 10 euros de agasallo para gastar nos máis de 200 establecementos asociados. Pretendemos poñer nunha edición limitada 200 caixiñas destas, nas cales van 50 euros, pero ao usuario que os veña a comprar só lle costa 40. O sea que por 40 euros vos levades 50 nestas caixiñas. E poñeremos a venta os bonos, van a ser na sede da AVE, e empezan o día 1 ás 9 da mañán. Vamos a facer un horario especial, desde as 9 da mañán hasta un pouquiño máis tarde, porque hai xente que traballa, que ten que abrir os seus negocios e tal, para que poda vir un pouquiño antes e os poda comprar. Creemos que se van esgotar nun día, esperemos que así sea. E nada, só se lle vai a dar unha caixiña destas a unha caixa por persoa e os cartos teñen que ser en efectivo. A campaña desenvolverase entre o 1 de marzo e o 15 de abril, período durante o cal o Concello permitirá o estacionamento de balde no aparcadoiro público para facilitar así as compras aos clientes. É unha das medidas que vamos a poñer en marcha a petición do AVE, que funcionou moi ben, e que polas tardes o parking da plaza do Concello pondrémolo de forma gratuita mentres o período dura o período desta campaña, non? Con esta campaña, a AVE agarda poñer en circulación 10.000 euros nunha das tempadas máis baixas a nivel de vendas no comercio local.